Boa tarde, seguimos coa xornada. Pola mañá estivemos nas artes ao vivo, no teatro, despois estivemos no audiovisual e agora tócanos a banda deseñada. Ele é Ignacio Vilariño, é licenciado en Belas Artes, está coa súa compañía Fantoches Bar desde hai 20 anos, por lo menos. 2009. Desde o 2009. Daquela xa gañou o premio Barriga Verde a textos teatrais e no 2011 deronlle o premio Castelao por un libro de banda deseñada sobre Castelao, precisamente. A partir de aí pois comezaron a facer unha serie de libros baseados nel e tamén é unha maneira de ver como se traballa a banda deseñada precisamente dunha persoa que non deixou máis que de sentar as bases do que é a banda deseñada galega de hoxe de alguma maneira, non? Simplemente presentamos a Ignacio Vilariño e vamos a ver como é a experiencia destes libros. Moi ben, moi ben. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Falamos deso, que senta as bases Castelao da banda deseñada, dá nome ao premio Castelao de banda deseñada, e Castelao que fai, en realidade, son aquelas tiras cómicas que salían en Vida Gallega de contar unha historia en varios pasos, non? É unha proto banda deseñada, aínda un pouco, eso, non é arte secuencial, pero bueno, un pouco en ciernes, non? E hai cousas moi interesantes de todo o xeito. Estes son algúns dos dibuixos dos que despois de alguma maneira tamén renega, non? Como parte desas carantoñas porcallentas das que falaba Castelao despois renunciando a esta época de vida gallega, un pouco pola falta de compromiso que adquire despois, non? Coa denuncia e lonxe do costumismo, non? Que é un pouco o que rexeita Castelao despois cando entra nas Irmandades da Fala. E tamén moi interesante é isto que aborda con Cabanillas, con Ramón Cabanillas, da historia do bendito de Santo Amaro, que é unha auca, un aleluya, un cartel de cego, non? E no que el vai construindo tamén de unha forma secuencial, contando a historia do bendito Santo Amaro. Estes son un pouco os preámbulos da banda deseñada galega que empezan con Castelao que tiña referencias a través de Caras e Caretas, aquela revista que lle chegaba sendo el miúdo cando estaba no medio da Pampa, non? E lle chegaban aquelas revistas que además estaba editada por un galego, que non me lembro o nome, e que de aí saca ela xa de tenreidade, xa empeza a albiscar que ese mundo da ilustración e do texto podían funcionar xuntos. En 2006, eu quería poñer un pouco así, vos seguramente sabedes máis agora do que eu sabía cando se me ocurriu facer un proxecto de banda deseñada sobre Castelao, seguramente sabedes vos máis. Eu naquel momento, no 2006, vivía en Lisboa e se nos ocurre facer un proxecto que se chamaría Miserias, Galiñas e Cabezudos sobre a cultura galego-portuguesa e as súas conexións e entonces a parte dos cabezudos queríamos ilustrala con este conto de Castelao que se chama Peito de Lobo. E Peito de Lobo está moi ben para falar de cabezudos porque conta a vida desde por que se produce un cabezudo en concreto, cal é a súa vida social e tamén cal é a morte, non? Entón, con este obxectivo de contar os cabezudos, o conto de Castelao nos viña moi ben, e a mí se me ocurriu facer unha curta. Meu irmão acababa de sair da escola de cine e lle comentei que podíamos facer algo e entón me presenta unha idea que era unir a vida de Castelao e contala a través deste conto. E a verdade é que a idea era moi boa porque o transcurso desto que vos decía da vida dun cabezudo era suficientemente longa que collía para coller un abano grande de anos de Castelao.
Entón, bueno, estivemos pensando que quen podía ser o actor que fixese de Castelao e chegamos á conclusión de que tiña que ser Jon Turturro. E entonces pois decidimos que non íbamos seguir coa produción, porque era Jon Turturro ou nada. Jon Turturro que tiña que era alto, que tiña esa vis cómica que nós creíamos que podía ter Castelao e que nos podía dar además unha saída internacional, non? Como Jon Turturro non estaba accesible, había un amigo meu que se chama Miguel, que é de Rianxo, que se parece moitísimo a Castelao e a Turturro. De feito, eu yo comentei e dixe, oye, sabes, que te pareces moitísimo a Turturro? E me dice, sí, xa o sei. E eu, ostras. E dice, sí, porque unha vez estaba eu, ele é mariñeiro, non? Era mariñeiro. Estaba eu en Nova York, entrei nun taxi e me dixeron, Turturro, Turturro. O sea que o tipo, ademais, era de Rianxo, tiñámolo todo, pero bueno, era toda unha excusa para non facer a curta, vamos. Entón, eu quedeime con esa idea da biografía de Castelao co cabezudo, non? E empecé a escribir ese guión que me iba a servir para eso, para contar pois esa primeira parte, o primeiro Castelao. Presentámonos o Premio Castelao de Banda Deseñada, gañamos e bueno, e a partir de aí pois eu adquirí un compromiso con contar esa historia e se me ocurriu facelo en 8 capítulos, non? Entón, pois, este foi o primeiro capítulo e este ano acaba de sair pois o integral dos 4 que chegamos a facer da metade do proxecto. O editor considerou oportuno que a imaxe de portada fose este Castelao viaxeiro facendo as maletas e a mí me pareceu moi propio, non? Porque de alguma maneira é o enlace da vida de Castelao, que foi un home que viviu en moitos sitios. Non só viaxou moito, que tamén, senón que ademais pois tivo moitas residencias. Nesta miña primeira ignorancia, unha das cousas que máis sobre Castelao, unha das cousas que máis me costou desentrañar era como aparecía en tantos sitios, en que orde. Non sei se vos tedes claro ese mapa, pero vou ir dicindo porque pode ser interesante para todos. Castelao nace en Rianxo, fillo de banista e de pescador, non? O pai emigra, Mariano, a Argentina, e aos 8 anos o reclama, e entonces é cando Castelao vive esos 4 primeiros anos no medio da Pampa, nunha estancia que tiña un comercio o pai, e ali non se acaba de adaptar moito e iso aparece recollido en contos que aparecen en retrincos, non? O Inglés e outro, se alguén se acorda, se dá conta. O Segredo, que son contos biográficos. Podémoslos tomar por certeros, non? Ali nos adapta. Se lle facemos caso ao Inglés, o conflito ven de aí, de que el chega un momento... no, do Inglés non. Chega un momento en que Castelao quere arruinarlle o negocio ao pai e para arruinarlle o que fai é agasallar os clientes. A un lle regala un poncho, outro unha guitarra, entón cando lle aparece un vasco que lle pon pegas a que lle regale nada, vai decir o pai dalle unha malleira descomunal e ademais o manda a vivir a estancia que tiñan a 5 leguas, o manda a vivir ali cos gauchos, a cuidar das vacas, non? E entonces, en esa época, Castelao pois dá como madura, de repente empeza a fumar, empeza a tocar palladas a guitarra, empeza a tocar a guitarra e ten unha vida de gaucho, non? E lle gusta aquelo. Entonces, cando aparece o pai e lle di que volva ao comercio, pois el négase e entón o pai a única alternativa que lle dá é ir a estudar vou sacar o xersei.
de formación académica. Estuda no Xelmírez, que eu tamén estudei no Xelmírez e vin así as súas notas que eran realmente malas, as notas de Castelao do bacharelato, pero tamén hai que pensar que fixo varios cursos a un tempo. Entón, empeza a súa vida de alguma maneira a Compostelá e despois estuda medicina, como é sabido. E nesa vida Compostelá é onde descubre os cabezudos do apóstolo, os que saen co apóstolo e os que saen na ascensión. Entón, el quere imitar eso, fai un cabezudo para Rianxo, un par de cabezudos, unha maestra e a Tituán. E Tituán é o conto de Peito de Lobo. Era o tipo máis bruto de todo o concello e que ademais era feo, non? Tiña o nariz chego con fillos, como se fose unha pataca con fillos, non? Todo con verrugas, era así unha cousa cómica, non? O retrato del. E entón faino en cartón pedra, con engrudo, con fariña, e cando na Guadalupe, cando anúnciase en letras de molde, con cartel e todo eso, e cando sae, pois estaba bailando co cabezudo, coa banda, aparece o Tituán e se vai a por el, non? Consigues Castelao correr e agocharse na súa casa, ata que chega a muller e lle di que faga algo, que destrua o cabezudo, que o marido que vai matar, e que ademais que teña cuidado con el porque non lle dá abrazos aos fillos para non aplastalos, non? Entón, chega a un acordo ali a muller de que lle vai quitar as espullas do nariz, quitalle as espullas e sai con el e el mantense na cama agarrado ali como pode para non escoitar nin sair o Tituán. E o ano seguinte, un día, Castelao se topa con el, co Tituán, e así, despois dunha conversa, pois quedan xa, resolven os problemas e quedan como amigos, e o ano seguinte, pois sai, non? E acaba bailando con el. Nunha borrachera, Tituán, topase co seu alter ego, e acaba de bailando con el. E xa ao final, pois, acaba por pedirlle a Castelao que lle poña outra vez as espullas, non vai ser o cabezudo máis guapo que el, non? Estes son, entón, nos colocamos xa así con toda a medicina acabada, non? Toda a carreira. Castelao sigue respetando os desexos do pai, matricúlase no doutorado, vai a Madrid, aproveita para visitar o Prado, e, entre tanto, ele vai construindo unha carreira paralela de artista que con éxito. O sea, o éxito a Castelao chegalle moi cedo, é moi coñecido desde moi novo, e a súa actividade tamén política e social a través da arte tamén é temprana, porque aí empeza a facer o que chaman o editar o Barbeiro Municipal, que a verdade é que é unha cousa así, é unha xoia, non? De como está editada, a gráfica toda que ten, é un xornal moi interesante. Vaise a Madrid, recoñece o pai que está ali porque mo llo pide el, pero que é o que quere ser artista e que vai a intentar facelo. E cando acaba o doutorado, comeza a traballar como médico e aí o destinan a Rianxo. En Rianxo, Castelao queda cego. Isto, claro, para un médico daquelas que non eran funcionarios, era un problema, non? Non lle aseguraba que iba a poder manter o sustento da familia, aparte de non poder exercer o seu traballo. Entón decide estudar as oposicións e la fa facenda, e entón preséntase e gaña e mándano para Pontevedra.
E en Pontevedra comeza unha vida así de un certo éxito social, no que o convidan a todas partes para facer caricaturas. Bueno, era unha peza importante da vida social pontevedresa, así que se fixo moi rápido, non? Sobre todo a través das caricaturas. Convídano a facer unha película, Miss Ledia, a participar como actor. E topei unha noticia moi curiosa de que en 1916 de que Castelao abandona a rodaxe. Se vedes a película, aparece, estamos na Toxa, ven avisar un neno de que hai unha corda posta no camiño para crear un atentado contra os duques de Suabia que van a aparecer. Ven a avisar ao hotel e sale Castelao vestido de pastor protestante, monta na bicicleta e nunca máis aparece. E entón topei unha noticia que decía que Castelao colle a bicicleta e marcha para Pontevedra e non volve máis, e abandona a rodaxe. Entón eu isto o utilizo tamén como momento na que Castelao abandona aquelas caricaturas porcallentas, abandona esa arte descomprometida, según o seu punto de vista, e entra na fase das Irmandades da Fala e dunha arte comprometida coa realidade, non? Seguimos co periplo do Cabezudo. Castelao sigue saindo con el, hasta que, bueno, xa por, pois eso, unha vez que está en Pontevedra xa non o pode sacar. E chega a gripe española, a mal chamada gripe española, 2018, non? Castelao é reclamado para atender os veciños de Rianxo e el volve e tópase con que aquel cabezudo que fixera eu estaba na igrexa, na sacristía da igrexa, cun manto dos difuntos por riba, e esa humidade que lle creara acabara por estomballalo, por fundilo, non? Por fundilo. E vais a casa do Tituán e atópase que o Tituán está tamén a punto de morrer, non? E isto para min é un contradiscurso do retrato de Dorian Gray, non? No que si no retrato de Dorian Gray o retrato vai embellecendo e o retratado sigue vindo, aquí van en paralelo e o que hai unha aposta da arte, non xa da arte pola arte de Oscar Wilde, sino unha aposta dunha arte máis comprometida que está ao pé da realidade, non? Que funciona como un espello da realidade, non? E aí Castelao creo que fai un relato nada inocente que vai un pouco nesta aposta del dun arte que denuncia a realidade. E bueno, eu topei o dato de que Peito de Lobo, que como se chama ese conto, estaba protagonizado non por Peito de Lobo, senón por Tituán, e así foi como lle chamei o volume, non? Chegamos ao 1918, entón, despois de atender os veciños da gripe española, e Castelao volve a Pontevedra e o que fai é montarse no tranvía que vai de Pontevedra a Marín, e para nos Praceres, e aí nos Praceres en 1918 é onde está asinado este conto de Peito de Lobo. Por eso que eu situei a Castelao aí facendo esa viaxe, e é unha viaxe na que de alguma maneira pois se vai lembrando de todos os seus últimos anos de vida, non? O tranvía de Marín a Pontevedra fora unha infraestructura moi criticada por Castelao, porque con ela criticaba tamén o Marqués de Riestra, que fora o seu promotor e de alguma maneira tamén o seu propietario. Era unha infraestructura moi deficiente para as necesidades que había, moi estreitiño e que contaminaba moito, manchaba moito e descarrilaba moito. Iba a 7 km por hora, para que vos fagades unha idea,
e completamente aberto e a carbón xa no 1918 estaba xa máis que instalado en moitos sitios o tranvías eléctricos e este era unha infraestructura realmente deficiente. Entonces, había moita literatura escrita sobre el, tanta que decía Valentín Paz Andrade que se podía facer unha biblioteca inteira con todo o que se escribira sobre o tranvía. Aí coloco eu a Castelao no 1918 indo aos placeres e con ese ánimo de lembrar, non? Non entendo moi ben se isto está por orde ou non. Perdón un momento. Parece que sí, bueno. Estas son algunhas das... Traio aquí unha secuencia do noso cómic. Bos días, señor Alfonso. Descansou ben? O colchón da súa cama é de pura lá de ovella. Vou vos pedir axuda. Podo che pedir axuda? E, bueno, a vos, que estades aí. Sí, para ler. Ti faz do señor Alfonso, que é de Castelao. Non se lee. Non se lee. Non se lee. Bueno, pois nada. Aí ten o librillo. E que? Como lle vai? Non o podemos facer porque non se lee. Pediulle un libro de papel e di, aí ten o librillo. E que? Como lle vai coa filla do demo? Como se atreve a chamarlle filla do demo a miña muller? É que resulta que a Virxinia era filla do mellor abogado da Estrada e como nunca perdía un xuizo chamabanlle o demo, non? Entonces, pois nada, eso é o que lle explica aquí este do colmado. Ese sí que sabe inclinar a balanza para o seu lado. Se che toca defensor o tal demo, sácanse as ganas un momento, sabes todas. Bueno, pois non será lido, non sei... Vou intentar un torno, pero a verdade que non descoñezo como poder facelo. Non sei se alguén sabe facelo, con sobre todo os mestres e mestras. Temos unha serie de viñetas. Mira, aquel verán, así xa está, non? Vale. Aquel verán paseino entre Compostela e a Estrada, onde ia ver a Virxinia. Lembro-me de ir con ela polo serán as feiras e romarías, San Pedro de Toedo, San Lourenzo de Ouzande, San Xulián de Guimarães. Daquela paraba na pensión de Manuel Mato. Bos días, señor Alfonso. Descansou ben? O colchón da súa cama é de pura lá de ovella. Don Manuel, poñen un cuartillo de picadura e papel de enviar. Agora mesmo. Aí ten o librillo. E que? Como lle vai coa fillo do demo? Como se atreve a falar así do pai de Virxinia? Que insinúa vostede? Desculpe, non pretendía ofendelo. O caso é que don Camilo Pereiro, pai desa moza con que pasea vostede, é un abogado moi temido aquí na Estrada. Iso algo me falou Virxinia. E como non hai pleito que perda, por moi enleado que sexa, a xente daqui puxolle de alcuña o demo. Ese sí que sabe inclinar a balanza para o seu lado. Non será tanto como di. Do dito ao feito... Si que é así, aquí se alguén lle queren poñer unha demanda, dirlle que o teu defensor é o tal demo, sácanselle as ganas un momento, sábeas todas. Lups, pois non sabía. Non te asustes, éche un home moi afable. A verdade é que a min non che me está sendo doado de convencelo... perdón, eso es ti. Eso es ti, es ti. A verdade é que a mí non che me está sendo doado de convencelo para que me deixe casar con Virxinia, non sei. Non debe ver en min un home de proveito. Ti non te preocupes. Cando entres no salón da súa casa, sentas nunha daquelas cadeiras. Aquel día tes o casamento asegurado, ou polo menos, é o que di a lenda. Así que teu pai estivo emigrado na Argentina. Sí, estivo na Pampa. E que ali... O que ali... Perdón, o que ali chaman unha pulquería. Aquel negocio era o centro comercial de leguas a redonda. Vendía e mercaba tanto produto... No, tanto producción país, perdón. Xa, volveu? Sí, hai media dúcia de anos. A vida ali non era nada fácil, e aquí na casa facía moita falta. Pois a min dixéronme que Mariano foi alcalde de Riánxolo polo Partido Conservador.
Si, pero 2 anos nada máis. Si agora xa non. Non sei que ruxe me chegou de que sacabades un xornaliño, el Vigo Todo Municipal ou algo así. El Barbero Municipal, si, sacámoslo todas as semanas. E sei que anel aproveitades para criticar o actual alcalde liberal, don Varela, da corda don Viturro. Criticar, si, podese chamar así. E que opinas dese cura revolucionario que anda coa súa verba inflamada incendiando o país e chamando os labregos a loita? Pois eu, do camino, é que non lle pareza mal. Explíquese. Pero eu penso que faltan moitos curas como Basilio Álvarez. Penso que é necesario mobilizar o campesiñado galego e acabando unha vez cos foros. Eses dereitos feudais milenarios que afogan as economías galegas. Sen dúbida, Basilio é un grande orador. Os sermóns que predica desde o púlpito da súa igrexa rural causan sensación, como cando di... Eu tamén. Yo non podo predicar máis que mis compatriotas aguanten las cadenas, cuando nuestro Señor Jesucristo ha venido a romperlas. Ben. Pode ser que en algunha cousa esteamos de acordo. Pero que saibas que eu fui un deputado provincial polo Partido Liberal, con Riestra, desde 1888 a 1896, 8 aniños, e sabes o que dicían daquela en Madrid? Sí, digo, non sei que dicían. Pois España ten 50 provincias e unha do Marqués de Riestra. Anda, senta. Vamos falar deses cadros que vas facer para a sociedade del gimnasio daqui da Estrada. Logo en setembro, pola Guadalupe, fun a Rianxo. Razóns tiña de abondo para estar contento e desfrutar das festas. Daniel! Titoán, canto tempo? E xa non levas o cabezudo? Ganas non me faltan, pero desde que apañei a tuberculose, o médico non me permite facer grandes esforzos. E fuches os baños, sei que na toxa hai unhas augas que curan todo. Pero finalmente tiveme que operar igual. Echa así a vida, un sufrimento, ou non sermos de cartón. Mira, o meu irmanciño está como un buxo, e eu con achaques por todos os lados. Ai! Non te queixes tanto e vamos directo ao argumento. Vouche dar unha boa nova, Titoán. Casas? O mes que ven, coa moza máis guapa de toda a Estrada. Bueno, xa será menos. Un pouco pequeneira, sí, pero a muller e a sabliña... Canto máis pequena, máis xeitosiña. Mira, se vas casar, déxame que che dé un consello. Tens que afeitar ese bigotiño ridículo, pareces un monicreque. Filosera, bota aí un par de netos dese viño que tes en bautizar. Hoxe hai moito que celebrar. Saúde. Porque se xades felices e teñades un carro de fillos. E foi o 19 de outubro, cando o meu amigo Antonio Rei Soto, o cura poeta, nos casou a Virxinia e a min na igrexa de San Paio da Estrada. Ai, ese cura que os casou di tan noviño. Podes ler ti? Ese cura é o confesor e secretario dos Temes de Ourense. Non ves? Quen ve? Ti ves? Desde aquí non. Ti ves? Ai, sí, creo que tamén andaban eles por aí. Ai, sí. Leti. Penso que son os padriños. O que tamén anda por aí é o cura de Beiro, Basilio Álvarez. Ti te das lido? O cura agrarista? Sí, ese. Que parecía que ia a quedar solteira na casa. É meio que ele. Ao demo non se escapa unha, algo terá. Ele é o fillo do mariñeiro que fixo as Américas. Médico sí, pero nada, cultura ninguna. Ai, Mariano, non sei se te estaremos facendo o ridículo. Xa ti, non tens por que sentirte pequena. Que é honrado non hai. Facede vos todo. É que esta familia é de alto copete, son todos abogados, registradores e militares. Pois eu fui alcalde dunha vila tan grande como pode ser a Estrada, e o noso fillo é médico. ¡Y los novios!
Ai, meu Danieliño, que guapo está. E que planta ten? Viva vos novios! Tolón, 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 tolón. Foi logo no outono de 1912 cando Virxinia e eu nos instalamos en Rianxo. Ano e medio despois naceu o noso Alfonsiño, coitado. E non tardou moito tempo, non, en que me tiven que operar do desprendemento de retina. Case quedo cego tamén. Voulles contar unha historia, xa que dá tempo e lugares, e verán vostedes porque non se deben os vellos namorare. Este non sei como está. Xa. Era un vello setentón e de nome chamado Guillermo. Intentou buscar no brao unha muller para o inverno. Querería por marido se sabe corresponder. E se casase comigo moi contento hei de ter. O día 3 de setembro casaronse no convento. Foi cando notou Guillermo que casara o instrumento. Perdón, Aos ser días de casados deulle unha pulmonía, deulle un día 9 a noite, xa morreu o outro día. Morreu Guillermo, morreu, Pepa justo quedou logo, sen ter trazas de ter familia, o vello deulle pra un novo. Merda, xa volveu descarrilar o tranvía. Agora sí. Gracias. Gracias. Pois así chegamos ao 1918 e como vedes de alguma maneira todo a banda deseñada esta é un flashback, non? Vai cara atrás. Castelao empeza a traballar en facenda, dando clases de debuxo no Valle Inclán, algunhas como profesor auxiliar, entra nas Irmandades da Fala, e aí as Irmandades da Fala, pois, bueno, ten a súa organización, e no ano 20... Bueno, e entón, pois, el sigue insistindo na súa formación como artista, pide unha bolsa de estudos, e concédenlla para París. Entón, marcha para París e Países Baixos, e bota prácticamente un ano, e no 22, cando regresa, isto é ano 21, que deixa escrito o diario 1921, non, desa experiencia, que o trouxen aquí. E no 22, asiste xa, de novo, outra vez en Galicia, a Asamblea das Irmandades da Fala, que as organiza o alcalde dese momento, Banet, creo que se chamaba, e se non, pois disculpade, no que era o Concello, e con Vicente Risco de cabeza, non? Do movimento. E aí se xenera a escisión. E entón, esa foto famosa das Irmandades da Fala, que non sei se a tedes presente, nunhas escaleiras, pois é o que dá arranque a este segundo capítulo que sucede en Monforte, e eu me imaginei que si nesa plana están todos e falta Vicente Risco estaba facendo a foto.
que era dos que máis habilidades fotográficas tiña, non? E máis sabía controlar a cámara. Entón, presento como se vai compoñendo, non? Como todos ascenden hasta ali, esta zona do castelo, porque esta está feita no castelo, na torre de Monforte de Lemos, suben todos, fan a foto e logo acaban por todos por baixar o concello que está ali abaixo para facer a asamblea. E con este capítulo o que quero un pouco marcar é que chamase Máis alá, e a preeminencia, non? O liderazgo que exerce Vicente Risco sobre toda esa mocidade que había ao redor das Irmandades da Fala, entre eles Castelao, e tamén vai a estar de alguma maneira presente na xestación do manifesto Máis alá de Álvaro Cebreiro e Manuel Antonio. Cando este liderazgo intelectual que exerce Vicente Risco sobre Castelao fai que Castelao, cando vai en 1921 a Europa, a París, deteste todas as apostas das vanguardas plásticas do momento e se quede só co futurismo, que era o que Vicente Risco vendía como era o bo, non? O futurismo moi ligado ao fascismo italiano, moi perto. Castelao nega todo, pero o futurismo lle parece que está ben. Pero el sigue coa súa, que é coa arte máis moral e cos pintores cristiáns, un pouco nesa onda, e coa arte pois máis medieval, pre-renacentista, non? Giottos e Bruegel, sobre todo, non? E Bosco. Pero sí, pero se de algo ten que escoller da arte contemporánea é o futurismo. E o futurismo ve todo, non entende nada do dadaísmo, non entende o surrealismo e valora a Picasso porque Picasso conseguiu facer da súa aposta, do seu proxecto artístico, unha cosa que rendese e que tivese proxección, non? Entón, mira con un certo, bueno, poñendo en valor algo que é mainstream, non? E que considera que todo o mundo valoriza, non? É unha etapa complexa para el. Castelao vende liarse cunha francesa en Pontevedra, unha compañía de violinistas, músicos que pasaban polo Café Moderno, pois un ano trae unha pianista, la Fischer, e mentras a muller está en Cotobade, cuidando do fillo, pois el está, pois acaba liando con esta Fischer, non? Consérvase un desnudo que se fai dela, e que fai dela e é o único desnudo que fai Castelao de ninguna muller. Entón, cando chega a París, consigue cortar esa relación, non sei como acabou. Cando chega a París, de alguma maneira, atribúe bueno, pois eso, ben enfadado coas mulleres francesas, coa súa actitude liberada, e non lle parece ben, e todo lle parecen desnudos por todas partes, non? O pobre quedou moi traumatizadiño. E tan traumatizadiño quedou que cando está diante duns cinturóns de castidade, non sei en que museo, pois di, da vida de París non sei que dicir. Se a civilización, se o progreso pode traer tanta inmoralidade, eu prefiro que non cheguen de xamais a nosa terra. Con todo, coido que aquí os directores son ao mesmo tempo os corruptores. De verdade digo que se eu fose solteiro non podería casarme aquí sen que a que fose a miña muller se comprometese a usar unha cintur de chasteté. Serei un salvaxe, pero eu poñeríalle a estas mulleres un destes aparellos.
E entonces, pois, bueno, dibuxa aquí, ademais, sin ningún rubor, dibuxa os cinturóns de castidade. Isto cando lees, pois a mí me cuestiona, non? Pero eu fixe como fixo a maior parte da xente, que é pasar por diante, como se non o leramos, e non escribilo, non, porque parecía unha forma, bueno, incidir nalgo que é unha, que se pode ter un contexto, que se pode, pero bueno, está aí. Pero sí que é certo que xenera toda unha actitude diante das francesas e do desnudo na época esta de París, non? Bueno, eu non foi do que estou máis orgulloso deste capítulo, pero bueno, sí que é certo que ali convive, sobre todo, con Manolo Quiroga, o violinista superdotado, non? E neno prodixio, non? Do violín galego, que tiveron moi boa relación. El Manolo Quiroga tamén era debuxante, caricaturista, e entonces convive bastante con el e lle presenta moita da xente dos círculos importantes da jet francesa, non? Trouxen outro fragmentiño para ler. Un pouco anecdótico, pero esta é a portada do máis alá, da época sobre todo de París. Por fin, o Boulevard de Estrasburgo, onde vive Manolo. Os comerciantes poñen os escaparates con moita luz para atraer as bolboretas. E as bolboretas somos nós, os estranxeiros. Caracho, que prezos queiman. Gustaríame mercarlle algún destes vestidos a Virxinia, pero con estes prezos vaime quedar a pensión tremendo. Baites. Aquí é, o 21. Ui, estáche ben situado. Terei que coidarme vendo os cantos de sereas. Quen lee por aí? Queres ler ti? Non sei se ti das lido. Das lido? Pois lee, por favor. Pasa. Estaba abusándole a Aronson todas as caricaturas que me fixeche. Ajá, Aronson é este escultor ruso que estaba en casa de Manolo Quiroga. Podes ler ti? Sí. Di que está moi ben e que terías moito éxito se expuxases en París. Vale, sí, perdón. Non, estaba lendo el, perdón. É que é o mesmo personaxe, sí. Sí, consigues ler, non? Di que está moi ben e que terías moito éxito se expuxases en París. Sí, sigue. A mí, unha das que máis me gusta é a que me fixeches naquele concerto da Coruña. Que é moi ben. E capta moi ben o sentimento e o virtuosismo de o trilo do diálogo de Tartini. Foi o día en que nas Irmandades da Fala te fixemos socio de honra. E ti, despois de tocar co violín un alá, puxecheste a bicar a bandeira de Galicia. Aquel día nunca o esqueceremos. Deixei levar. Estáme prestando ben estar acompañado. Estes días ando cunha tristura infinda. Hai agora 15 días que non recibo carta de Virxinia. Tenme desgustado. Imagino que será esa a causa da miña morriña. Daquela escribíades vos moi amigo. Sí, o peor é que hai uns días recibí un telegrama de Virxinia preguntándome por que non escribo e eu nunca lle escribín tanto. E ela xamais me escribiu menos. Entón non é para preocuparse. Iso é que non está funcionando o correo. Ás veces a mí tamén me pasa cando escribo con Pontevedra. Xa sei, imagino que é o que dicides, pero debo estar nun momento de crise. Unha pequena cousa altérame todo. Hoxe reparei en que as árbores están botando follas e lembreime da primavera da nosa terra.
Eses son eu. Aqueles gomos verdes e aqueles botóns de ouro que nacen nas leiras. Agora, vale. Agora estás aquí, aproveítate das posibilidades de París. París. Eu non viviría aquí aínda que puidese. E non por ser París, e non por ser unha cidade tan grande. Deixe-me que te conte unha historia que nunca contei a ninguén. É que a Aronson, ruso economista, tamén lle vai gustar. A ver se tenemos. É un rojo todo, non é? Eu frontear moitas veces co príncipe Yusupov, que vive coa súa princesa nun hoteliño de Bois, aquí en París. En unha destas ceas contoume Yusupov como matara a Rasputin. Rasputin o espía? O espía? Si, tentar xa tentaran. Xa tentaran moito acabar con ele. E xa había que pensar que aquel monxe é importante. Houve unha noite iluminada de neve e creadora de misterios. Un tremer inquisitivo e meroso palpitaba na alma de todas as cousas. Yusupov convidou a Rasputin a cear e con un grupo de amigos envenenaron bebida e pastéis con cianuro que experimentaron nun can que morreu mal. De súpeto, oído dun auto que non se detivo inquieta á espera do príncipe. Por fin hai un golpe que desgarra a noite. Yusupov abre a porta e entra Rasputin envolto nunha bocadada de teclas. A sombra de Rasputin entra e pregunta se están sós. O príncipe afirma que sí e tranquiliza a súa víctima. Séntanse na mesa e Rasputin comeza a cear misteriosamente. O veleno non actúa sobre a víctima, tal como actuara sobre o caso. E mentres Rasputin comía, toda a súa lenta de inexpugnabilidade sobrenatural adquiría visos de realidade no espírito do príncipe, ao ver como o velho dos pastéis, xa inxerido polo farsante, non facía o menor efecto. Insistiu, facendo ver tamén do líquido intoxicado. Pero deu igual. E sentirse sobresaltado ao ver que o organismo daquel ser vencía as leis naturais. Ao ver que o cianuro non lle facía efecto, e xa perdida toda a serenidade, fixo varios disparos desordenados sobre o monxe, que quedou desangrado. Ao ouvir as detonacións, os amigos de Yusupov baixaron ao soto e examinaron o corpo de Rasputin para corroborar a súa morte. Logo, levaron o corpo á ribeira do Neva e guindaron deriva dun bloque de xeo, desde onde profería aínda berros de monte. Ao desearse o bloque, o río foi no tragando lentamente. Son eles. Podría facerse un grande libro de todos. Sí, ou un romance de cego. É só poñer a historia en verso e tes asegurado o traballo co violín nas feiras da Galiza. Bueno, xa vos decía que era un pouco anecdótica no conxunto da vida de Castelao e tamén no... Pero sí que Manolo Quiroga foi o responsable de dar difusión a esta historia da morte de Rasputin e a transmitiu a Castelao en algunha ocasión en París. Logo, ali, despois de Monforte, pois Manuel Antonio e Vicente Risco dá o golpe e separa as Irmandades da Fala e crea a ING,
a Irmandade Nacionalista Galega, sepáranse do grupo da Coruña e se forma un pouco todo en torno a él e a revista Nós. Pero Castelao vai a dar agora un xiro nun capítulo que non fixemos aínda, que eu quería chamarlle Valentín, e que ten que ver sobre todo con Vigo, non? Como Valentín, que era moi novo, Valentín Paz Andrade, fai o diario Galicia, que foi un diario moi moderno e moi punteiro, que incorpora xa a ilustración de Castelao, a viñeta diaria de Castelao, no que empeza a Xona como dibuixante de viñetas humorísticas para Castelao. Despois a censura e a dictadura de Primo de Rivera pechanlle o xornal e Castelao ten que posibilidade de ir para el pueblo gallego, que era de Portela Valladares e que era un home bastante centrado e bastante cercano ao agrarismo e de alguma maneira ao galeguismo, ou o Faro de Vigo, que era máis de dereitas. E, sin embargo, Castelao aí opta polo Faro de Vigo e comeza a ser o dibuixante titular do Faro de Vigo e aí adquire verdadeira Xona, non? E é cando se di aquelo de cousas da vida por Castelao. Vigo é importante por isto, pero sobre todo por Valentín Paz Andrade, que é quen impulsa a Castelao a presentarse como deputado e é quen, de alguma maneira, intenta modernizar o partido e deixar de que fose un partido agrario e rural ligado aos obreiros e aos pescadores e que fose un partido máis burgués. De feito, en Vigo, o Mocidade Galeguista ten a súa implantación con moitas mulleres, como Olimpia Caldas, a médica, a doctora. Olimpia, Sanjurjo, Olimpia Valencia, Sanjurjo, non? E Emilia Docet, por exemplo. Pero sí é certo que a figura de Castelao en Vigo era un pouco refutada, non? Sobre todo, non só Castelao, sino tamén o galego, desde a esquerda operaria, non? E Valentín ten moitos problemas, incluso chega a sufrir un atentado de un grupo anarquista. E así, con estar metido Castelao na loita política, chegamos ao momento en que o Bienio Negro e que, de alguma maneira, convertido nun traslado de funcionarios, pois Castelao é desterrado a Badaxoz. E aí chegamos ao terceiro capítulo, que nos chamamos O Pobre Tolo, e que utilizamos de fío conductor un libro de Teixeira de Pascuais que Castelao vai lendo no tren hasta chegar a Badaxoz, que o vai acompañando durante toda a viaxe, de que o perde e o ten que volver a comprar, e entón vamos misturando momentos da novela de Teixeira con esas cartas que escribe Castelao desde Badaxoz para a nosa terra, os lectores da nosa terra, e que son as cartas que están, para min é do máis lindo de ler de Sempre en Galiza, non? Que os verbas de chumbo, o adro de Sempre en Galiza, porque de alguma maneira vai chegando desde a emoción, pois chega a reflexión política, non? Entón, desde Badaxoz establece unha comparación entre o mundo extremeño, non? E a realidade extremeña e a realidade galega, e entón, ao ser dúas cousas que son realmente diferentes, pois el chega un momento que di, eu se fose extremeño sería socialista, non? Pero sendo galego, pois non me queda outra que ser galeguista, non? O sea. E, bueno, nada, este é un capítulo que eu tratei de barrer para casa e mostrar unha relación de Castelao con Lalín, que ven dada un pouco pola época de que Castelao se traslada a Lalín a facer os estudos sobre os cruceiros en varias ocasións, na compañía do resto do seminario de estudos galegos. E casualmente, pois, en Badaxoz comparte bastante dos seus días cun garda de asalto que tamén era de Lalín. E
Non sei como vamos de tempo. Que tan... E de aburrimento. Como ides? Ben. Outra forma de barrer para casa, aínda que aquí non se ve moito, eu son titiriteiro e en moitas dos capítulos sempre incluo unha escena de títeres, non? Ou de cartel de cego, ou alguna cosa que ten un pouco que ver co meu mundo. Vale, este é a torre de Espantaperros, creo que se chamaba, en Badaxoz, onde... O 6 de outubro de 1934 foi proclamado polo presidente da Generalidade de Cataluña o Estado catalán dentro da República Federal Española. Abortada a tentativa, o goberno presidido por Alejandro Lerroux decidiu castigar os funcionarios nacionalistas máis relevantes co traslado a postos fora da súa rexión. Castelao, funcionario do Servicio Nacional de Estadística, foi víctima desta represión e foi destinado a mediados de novembro a Badaxoz. Ata pronto, Daniel. Levanta ese ánimo, xa verás como en breve estarás de volta na casa. Estou lonxe da miña terra, en Badaxoz. Cóbreme un inmenso fanal azul. Atópome na torre de Espantaperros e vexo dende aquí as rúas ensarilladas da cidade. Unha cigoña lanzal vixía no borde do seu niño e as pombas bravas chían no ar. Na lonxanía percibo a Elvas, a praza portuguesa enemiga temporal de Badaxoz. Acompáñame un can vagamundo que me sigue a todas partes. Un can morriñoso vedreiro que me fita con ollos de enamorar. Un can agradecido ata o servilismo, que por unha pedra de azúcar agarda por mí na porta do café para facerme compaña no paseio de todas as tardes. Este cativo animal dame noxo e compaixón. E vendo tan famento, tan luxado e tan manso, paréceme un símbolo. Aquí se muere de asco hasta o obispo. Neste intre, sinto por primeira vez a necesidade de escribir para vós desde o desterro que me impuxeron. Non temades. Non temades os meus arroutos sentimentais, porque xa deixei de ser mozo. E velaí o que hoxe se me ocurre dicirlles aos leitores da nosa terra. Vaya por Deus, no seu afán de ser andaluces ata copiaron a Giralda. Manuel, canto tempo sen ouvir o teu asubío? Onde te meteches? Firuli, firulá, el afilador. El afilador. El afilador. Os afiadores en Castela, cando chega o inverno, voltamos a nosa terra e vimos coa primavera. Como arcegoñas. Eu tamén veño de pasar 15 días en Pontevedra. Fun coa idea de comer erva e apenas logrei sair da casa. Non me chegou a nada. Que me vas contar? Deixei ali unha moza e agora estou cheo de morriña. Aquí non me acostumo. A min a ancha e os anchanos non me anden. A ancha? A ancha como lle chamades a España os afiadores? Sí, no barallete os arreadores dicimos así. Digo xo a ti porque es meu amigo, que o barallete é unha fala inventada pola ambulancia para entendermonos e gardámola en secreto. E o asubío como lle chamades? Isto é un apito. Firulí, firulá... Deixas mover? Claro. Así é todo que ben canta este cabalo. Ben que lle comas. E as mozas nesa lingua vosa como lle dicides? Cando hai rapaza bonita dicimos mutila garbela. Vouche contar o caso que se me pasou cunha mutila. Hai cousa dun ano, ia eu un pouco chispa baixando coa roda da Praza Alta, que trole, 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 que trole do tranvía, que tra. Por unha destas rúas despeitas que teñen en un despiste, trabóuseme a roda nunha fochanca, e co impulso que levaba a roda deu a volta, petou no chao e descompúxoseme toda. Me cago nos clavos de Cristo. Maldita sexa, de años. E aínda por riba unha fresca burlándose de min, díxome: bueno, e agora con que afila? Respirei profundamente e cando me veu o trasacordo espetelle: oiga, señorita, yo soy afilador y vivo de mi trabajo. Hoy he roto la piedra y afilo con el carajo. Será malaje. A fresca quedou escaldada, vive Dios. Ai, deche.
Ben, meu amigo, xa chegou de Romanar. Terei que ir dándolle as andolias que aínda che me queda moito que arrear. Firulí, firulá e la filador. O triste é que o noso sentimento de soedade non é exclusivo noso, dos desterrados. Os vós galegos somos expatriados aunque vivamos en Galiza. Gracias. E chegamos ao último. E no último, 5 minutos, 10 minutos. Pois o último sucede, bueno, Castelao volve, neste terceiro, Castelao volve de Badaxoz, inicia unha campaña para conseguir o estatuto, para conseguir que voten o Partido Galeguista, que xa está forma parte da Fronte Popular Galega. Estamos xa no 35, finais do 35, golpe de Estado, e a última escena que se ve é a Garda Civil entrando na casa de Castelao, en Pontevedra, na Oliva, facendo o inventario de todos os libros. Alguns tiran para o lixo, outros os gardan, e cando chegan ao pobre tolo, pois o desconsideran e di, este que é? Tolo era home, que o Castelao este claro que era un tolo, e o tiran, non? E nada, e unha última imaxe sacada dun desos protocómics que facía el, dunha plantiña que quedou seca ali na casa abandonada, e como comeza a gromar, e queda ali un gromo de esperanza, non? Castelao, de forma moi inocente, queda en Madrid cando o golpe de Estado, pensando que con rabia, o sea, quere ir coller o tren, non o dá collido, e queda en Madrid con rabia pensando que Galicia era o lugar seguro, que en Galicia, que gañara o Estatuto de Galicia hai pouco, era o sitio onde se iba a defender a democracia e a república, non? Pero non dá, chega tarde. Entón, a partir de aí, empeza a acompañar a República, o goberno da República, nas súas seguintes ubicacións, Valencia primeiro, e despois se vai a Barcelona. E en Barcelona, mentre espera que lle den un destino, ele sempre quería irse para Argentina, pois aquelo empeza a colectivizarse, a ocuparse, mantén a súa relación que viña de Valencia co anarquismo, e unha actriz, unha xornalista, naquele momento máis xornalista que actriz, Magda Donato, titiriteira tamén, esposa de Bartolozzi, gran titiriteiro escritor de literatura infantil. E Magda Donato, que era unha daquelas primeiras pioneiras do xornalismo vivido, non? Pois se tiña que facer un artigo sobre a prostitución, pois ela se introducía, non? E se facía pasar por prostituta, e así coñecía todas as situacións desde dentro. Entón convoca a Castelao a unha entrevista en Barcelona, estamos na retagarda, aínda non entra en conflito, e quedan nunha daquelas casas ocupadas, isto según eu, non? O sea, das casas ocupas é certo, e que eran anarquistas tamén, que quedaran ali, inventei eu. Vese unha función de títeres de Bartolozzi e Magda Donato para os nenos da guerra, e empeza a entrevista. A entrevista é unha delicia, está feita nunha revista anarquista que se chama Mi Revista, e abonda Castelao en cuestións así profundas e que noutros ámbitos non aparecen. Acaba a entrevista, el falle un agasallo do libro Mártires, os mártires de Galicia e os milicianos, e marchan a dar un paseo, a comer empanada a un sitio que sabían dunha tasca galega. E no medio comezan os bombardeos. Entón, nos bombardeos métense no refuxio da Praza do Diamante, e ali Castelao, ante o estupor e o medo dos que o acompañaban no refuxio, síntese na obriga de entretelos e comeza a contar historias da súa infancia. E aí, pois, eu saco a infancia de Castelao, que ainda non se contara, pois a conto neste capítulo que sería pois o quinto, non?
Como temos algo de tempo, podemos facer unha última lectura e cerramos, e xa está. Esta é a portada do último, da Tila. Nas eleccións de febreiro de 1936 ao Parlamento da Segunda República, Castelao fora elixido deputado polo Frente Popular, razón pola que ao producirse en xullo o alzamento militar do general Franco está en Madrid, ocupado en presentar ás Cortes o Estatuto de Autonomía de Galicia. A partir de aí, no transcurso da coñecida como Guerra Civil, Castelao acompañará o Goberno da República nas súas seguintes localizacións, na retagarda, primeiro Valencia, e en principios de 1938, Barcelona. E están dentro do refuxo. Se me permiten, voulles contar unha historia que me veo agora aos miolos e que sucedeu cando miña nai era pequena. Ainda eu non nacera, claro, era en unha boca noite dun día de abril. As xentes da miña vila ollaron unha raiola de luz que viña do mar batendo no campanario da igrexa como unha raiola de sol coada por unha fenda de nubes. Aquilo era unha luz de lóstregos, botada por un ollo vixiante que cachea algo, deténdose de tempo en tempo no campanario para saber a hora. E seguir despois traballando. As xentes acudiron en greas dende todos os cabos da vila e plantáronse na praza todos caladiños como apetos para contemplar aquela extraña luz. Debe ser cousa da Virxe de Guadalupe. Acabouse todo. Xa noite pechada chegou o médico, home de moito creto científico, e todos se foron a él agardando que da súa boca saíse a verdade. Nunca tal cousa vi. Só lles podo dicir que non coñezo este fenómeno. Nunca tal dixera. Unha muller formulou nun chío de dolor o medo de todos. Non corran, onde van? E as xentes enlouquecidas espalláronse polas rúas, uns corrían con sacos de pan ao lombo en dereitura do monte, que se acaba o mundo, que se acaba o mundo, que se acaba o mundo. Outros aseonllábanse nos cruceiros e rezaban. Os vellos pedían confesión. Perdóame, señor, por cambiarlle o marco veciño. Os ladróns restituían o roubado ou declaraban o roubo. O porco é seu, pero non se queixe, que yo estiven cebando con millo. Os calumniadores apreixaban a roupa das súas vítimas pedindo perdón. Perdón, eu non quixen dicir iso, vostede non tivo culpa nenhunha. Diante da morte, todos se labiaban dos seus pecados, e o vello abade non daba basto confesando pecadores, e determinou bendicir a todos pola vía rápida, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amén. Ala, xa estades todos asoltos. Nisto chegou Ramón, o mozo máis forte da vila, traendo da man a moza dos seus amores. Cásenos, señor, cásenos, que estamos vivindo en pecado mortal. E cando aínda non rematara o abade de bendiciros, escoitouse unha voz. É luz! É luz eléctrica! Era dona da fábrica de Salga cun farol na man. Non teñades medo ningún, que é a luz eléctrica da escuadra inglesa. Non teñades medo, que é a luz eléctrica. Polo menos Ramón e a súa moza deixaron de vivir en pecado. Sí, pero colleron vergoña diante da xente. Volveu a luz. Ti notaches algo? Dixo un cego. Eu quedei como estaba. A ver se foi a escuadra inglesa que trouxo a luz e de paso acabou cos italianos. Non nos a caer ese santo. Os ingleses teñenos abandonados. Castelao, se me permites, vou te presentar. Señores e señoras ilustrísimas, xa os coitaron. Temos a sorte de ter entre nós o gran debuxante e singular temperamento artístico, Castelao. Ai, esquecime dicir que tamén é deputado. E se ele está disposto e vostedes non o permiten, podemos realizar a entrevista que estábamos a punto de comezar cando os bombardeos. Claro, claro, claro que queremos. Eu nacín en 1886 en Rianxo, unha aldea costeira da provincia da Coruña. Gustache pintar, Daniel? Meu pai pertencía á clase miserable dos mariñeiros e miña nai á clase elevada dos artesáns, pois meu avó materno era carpinteiro. Gústame moito, pois vouche contar unha historia. Cando eu era mozo, houve aquí en Rianxo un pintor de moita sona, o señor Antón, que vivía de facer retratos. Cando lle facían unha encarga e guindaban a ollada enriba do que tiña que retratar, pousáballe unha man na cabeza e bambeáballe para examinarlle ben o cariz. E de seguida arredábase unha migalla para medir cos ollos chiscos.
E nunha semana tiña o señor Antón o retrato feito. E dis que todos lle saían pinte parados. Eduqueime pobremente e a escola descalzo cun pan de millo no peto. Era o de certo retrato que ocupaba na nosa casa o posto de honra. Pero no meu corazón abrigaba un grande orgullo. Era o de certo retrato que ocupaba na nosa casa o posto de honra. Era o retrato do meu pai. Enviárao desde América, onde se atopaba desde que eu tiña 3 meses, e a xulgar polo retrato non debía irlle todo mal. Cando cumprín 10 anos, meu pai enviou o diñeiro para que fosemos a Argentina, miña nai máis eu reunirnos con el. E así foi. Pouco despois, saímos de Vilagarcía e durante 25 días cruzamos o Atlántico. Nun barco alemán horrendo no Carliteiras parecían féretros. Chegamos a Bos Aires de noite e ali no peirao para recibirnos só estaba meu tío, o irmán da miña nai, que emigrara ao mesmo tempo que meu pai. Mariano vive moi lonxe daqui e ainda non deu chegado. Mandou este telegrama dicindo que chegará mañá á estación de trens do sur. Pasei emocións imborráveis na espera do pai soñado. Eu buscaba entre as greas da xente alguén que se parecese ao retrato do meu pai, que sabía de memoria. De súpeto, vin apearse do tren un señor elegante con barba en punta que levaba na man unha maleta luxosa e un estupendo saco de tapicería. É el, é el! Ai, ten un porte de tanto señorío! Pero o señor pasou rapidamente sen mirarnos sequera. Mentres que a miña nai chorando caía en brazos dun coloso despeituado en traxe de campa con barba negra e enmarañada. Pero que lle fai a miña nai? Moito medrache, rapaz, estás feito un home. Nai, este home non se parece ao do retrato. Aquel sí que era meu pai, e non me gustou. En Bos Aires apañamos un tren que corría moito ata Bahía Blanca. Desde Bahía Blanca ata General Hacha un tren que corría pouco. E ali montamos nun coche de cabalos que nos levou a Tombos campo a través. Así chegamos, por fin, á pulquería do meu pai, un deses típicos comercios da Pampa Argentina que abastecen as estancias de 10 leguas a redonda. O mostrador do comercio estaba defendido con reixas de ferro, porque na nosa casa paraban de cotío os gauchos. Sirve unha botella de pulque. Maldita sea tu estampa, gringuito, este pulque non vale 2 pesos. Cando chegou o 98, eu tiña 12 anos e a pulquería chegaba de cando en vez algún número atrasado do Diario Español de Bos Aires. Aquelas mentiras sobre o poderío naval español enferverceron a miña imaginación infantil e eu consagreime a copiar os barcos da nosa frota invencible, aos que lles engadía varias chemineas de máis en cada un e moitos fumes, un penacho descomunal por cada cheminea. Non hai quen poida comigo. Aqueles cartelóns colocábase a entrada da pulquería e causaban a admiración de todos os clientes. ¿Quién ha dibujado esto? Pues me he enterado por medio confidencial, de que estamos arreglando el submarino Perá. Nuestra victoria es seguraquillo. Poucos días despois chegou a pulquería un inglés amigo do meu pai que cando examinou os cartéis patrióticos escachou coa risa. Non hai quen poida comigo. Pois para que vostede o saiba e deixe de rir, eu digo que xa se poden poñer en contra de nós todas as escuadras do mundo xuntas, porque estamos arrombando o submarino Peral. O submarino, o submarino. Pouco despois, o desastre de Cuba derrubou as miñas ilusións e a volver pola pulquería o inglés co seu sarcasmo rematou de asolagarme nun infinito desespero. Agora sí que non hai quen vos poida negar aos españois que tedes a mellor escuadra submarina do mundo. Fóiseme a gana de pintar máis barcos e a min, que non me gustaba o comercio, nin facer o inventario de mercancía, nin despachar, nin botar as contas, só se me ocurreu para por fin aquela situación arruinar a pulquería pacaterna agasallando os clientes con todos os seus xéneros. A canto valen esas alpargatas? Para vostede nada, pode leválas gratis, e ademais a guitarra de propina. Ata que me veu estragar o plan un vasco escrupuloso. Oupa, chavá, quanto custa esta libra de carne? Para vostede nada, ademais pode levar gratis un poncho e uns bombachos. Pero ti estás mal da cabeza, vas a arruinar ao teu pai, serás mal nacido? Non contento con rexeitar o agasallo, foi contar a todos o meu pai, que me propinou a considerable malleira. Agora vas vivir a estancia cos gauchos durante un mes e vas a ver o que é bo. E así foi, como me enviou meu pai unha estancia con vacas guardada por gauchos a 10 leguas da pulquería. Pobre cativo, tan noviño. Tíñalo ben merecido, só a ti se cho corre. O caso que foi que comezou para min entre os gauchos unha vida maravillosa, libre, salvaxe, de tomar mate, de fumar, de comer asado con galleta dura e saborosa, de tocar palladas a guitarra. Yo estoy en la Argentina, abuelo y abuelita mía, al lado de mi papá y de mi madre Joaquina,
Yo me acuerdo de la huerta y de sus lindos frutales. Desde allí yo divisaba los buques en altas mares. Perdón. Ao cabo dun mes e pico, meu pai chegou á estancia disposto a perdoarme e a levantarme o castigo. E topouse con que naquel pouco tempo o neno se fixera un home. Queres volver ao comercio? Non, padre, non. Foi aí cando meu pai pensou que quizás eu valese para os estudos. E como por aquel entón as cousas lle ían ben, trouxenos de volta para Galicia a miña nai e a min. En 2 anos fíxeme bacharel e topeime co problema de escoller unha carreira. E como meu pai abrigaba contra o dereito un odio implacable, estudei medicina. Bueno, ben, estudar o que sei estudar, naqueles anos de universitario en Compostela, máis que medicina, estudei o mundo e a vida. E a sirena abandona o refuxio. Temos que marchar. Non se preocupen. Poderán ler o resto da entrevista no seguinte número de mi revista. A nós, como non nos la lean, moitas gracias.